Bueno, pois, a ver, estamos, como sabedes, somos a Sefor e Madera Plus, os que estamos metidos no consorcio, vale, dúas empresas non demasiado grandes, pero que a idea deste proxecto parecenos, bueno, nos estamos moi ilusionados, parecenos que ten moitísimo potencial, non? Basicamente porque tampouco é que este ou enterado de todo o que ocurre aí fora, pero dá má sensación de que non existe no entorno ibérico nada similar, non? A día de hoxe. Eso non significa que non poidan salir novas iniciativas. Hoxe máis mañán creo que hai un hackathon onde un montón de xente a nivel forestal estamos falando se están, bueno, pues poñendo en tecnoloxías, traballando con uns programas ou unhas plataformas que proporciona Google, e está aí bastante representación do que ven sendo as entidades de España no entorno forestal ou no tema forestal, non? Eso, fundacións, universidades e tal. Bueno, o proxecto é un concepto de xestión global dun entorno forestal. Pretendemos que se poida facer un seguimento continuo, diario, ou máis ou menos en tempo real, do que é un proxecto de ordenación de montes, independentemente da superficie, e que sirva tanto para persoal técnico, para que utilice e xestione e controle os seus tempos e amplíe os seus servicios a clientes, como por parte do propietario, que tamén é necesario que acceda, reciba esa información e, ademais, poida, de alguna forma, participar. Non está enfocado ao propietario, vale, como outras plataformas ou outro tipo de programas similares que teño visto, finlandeses e tal, senón que está pensado no ámbito técnico, no ámbito do servicio dunha consultoría. Entón, agora mesmo temos implementado todo o que ven sendo a parte de visualización, o sea, dou moitísimo traballo recoller a información digital e montala dentro da plataforma, basicamente porque a información digital que a nos chega non está homologada ou non procede sempre cos mesmos da mesma maneira, non, de codificación. É dicir, bueno, é certo que accedemos a través da Xorfor da Xunta de Galicia indica que se debe de digitalizar dunha determinada maneira, pero aí é un caixón desastre que realmente a propia plataforma da Xunta non controla, non? O sea, pode admitir moitísimas tipoloxías distintas e logo nós vemos que cando temos que dibullar todo eso e montalo atopámonos moitísimos erros, non? Pero bueno, a parte de visualización xa casi está montada, estamos xa traballando na parte de seguimento, non? Donde vamos a poder ir montando aí ou informando ao sistema do que ocurre, se ocurre ou non ocurre, se está fora de planificación, se non, é dicir, que xa se pode empezar a traballar aí, non? E é no punto no que estamos. Bueno, Esther xa ten tamén moitísimo avanzado, e de feito ainda onte tuvemos unha reunión de traballo onde vamos a empezar xa a sumar, porque ela ten un servicio específico dentro de Vicenta que é a predicción de calidades de madeira estrutural, non? Entón, utiliza uns sistemas que vamos a sumalos e a integralos na plataforma NAI, digamos.